O libro é un fermoso obxecto de follas cosidas entre sí. Desde os tempos de Gutenberg, inventor da imprenta, os libros son a canle da creación literaria e do coñecemento. Os primeiros libros editados en Galicia datan do final do século XV. Na actualidade, existe no noso país unha industria editorial que publica cada ano máis de 1000 títulos distintos en lingua galega. Unha vez escrita a súa obra, o autor ou autora ofrecen o orixinal á editorial elixida. Noutras ocasións é a propia editorial a que contrata un ou máis autores para redactar un proxecto elaborado polo equipo de edición. As características do libro, os cartos que percibirá o autor, os chamados dereitos de autor, e a tiraxe ou número de exemplares que se van editar son aspectos que se pactan no intre da asinatura do contrato entre o autor e a editorial. Cando o acordo está tomado, ponse a funcionar a estrutura da editorial. Os orixinais mecanografados ou escritos a man introdúcense no ordenador, onde o editor ou a editora revisan todo o texto para corrixir as imperfeccións lingüísticas e as erratas. Este texto é devolto ao autor para que aprobe os cambios efectuados. Cando se ten o texto definitivo, o editor fai a diagramación, determina o tamaño da páxina, a situación das ilustracións, a paxinación, os titulares, o tipo e corpo da letra, etc. Logo, encarga as ilustracións e as fotografías e prepara a portada xunto co deseñador. Na cuberta sempre aparece o título da obra, o nome do autor, a referencia da colección e o logotipo da editorial. Na contracuberta preséntase unha sinopse do contido do libro e o código de barras, onde está o ISBN, que é como a matrícula internacional do libro para poder localizalo en calquera lugar do mundo. Unha vez feita a maquetación, o texto xa ten forma de libro, pero impreso en folios, que volven ser enviados ao autor para a definitiva aprobación. O seguinte paso é o envío do orixinal maquetado, cos textos, debuxos e fotografías, aos talleres de fotomecánica. Alí fanse os fotolitos, películas transparentes onde están impresos os textos e as ilustracións. Os debuxos ou fotografías han pasar polo escáner para descompoñer o orixinal nas 4 cores básicas: amarelo, cián, maxenta e negro. O traballo do equipo de edición remata cando o orixinal está en fotolitos. Comeza o proceso de fabricación do libro. O punto de partida do proceso industrial de fabricación dun libro está nos bosques. Galicia é un país moi rico en masa forestal. Esta materia prima é o verdadeiro pulmón do mundo, polo que compre protexer os bosques e evitar a súa destrucción. Pero a masa forestal, explotada racionalmente, é un recurso primordial para diversas industrias, entre as que destaca a da fabricación do papel. No noso país desenvólvese só unha parte desta industria, o proceso de produción de pasta de papel ou celulosa no complexo de Ence en Pontevedra. Os troncos das árbores, maiormente eucaliptos, sofren unha serie de procesos para elaborar a pasta que logo se convertirá en papel.
A madeira, xa descortizada, tórase en pequenas estelas que son mesturadas cunhas substancias químicas. A separación das fibras de celulosa obtense sometendo esta mestura a unhas determinadas condicións de presión e temperatura. No proceso de branqueado utilízanse diversos axentes químicos como o cloro altamente contaminantes, polo que estas industrias han controlar moi especialmente os seus vertidos mediante procesos de depuración. O branqueo por oxígeno é un método máis limpo e respetuoso coa natureza. Despois do proceso de secado, fórmanse unhas pranchas de 1 metro cadrado aproximadamente que se amorean en balas de 250 kilos para enviar ás fábricas de papel. A pasta de celulosa convértese en papel mediante un proceso que se desenvolve nunha máquina chamada mesa plana, na que a pasta sofre unhas sacudidas que lle producen un estiramento formando unha folla continua. A cantidade de masa e a velocidade da máquina determinan a gramaxe do papel. Para reducir a humidade, a lámina pasa por unha serie de prensas que a envían ao secador, e deste pasa a calandra, proceso que determinará o grao de textura do papel, que logo é almacenado en grandes bobinas que serán transportadas ás imprentas. Existe tamén a posibilidade de elaborar a pasta de papel mediante o reciclado de papel usado. Neste proceso de reciclaxe, todos podemos colaborar depositando o papel usado nos contenedores instalados na rúa para a súa recollida. É nas imprentas onde se inicia o proceso industrial de fabricación dun libro. Os sistemas de impresión máis habituais son a tipografía e o offset. Unha vez determinada a cantidade de exemplares que se van imprimir, calcúlase a cantidade de papel necesaria que se ha subministrar á imprenta xunto cos fotolitos. Etapa da elaboración dos libros, os talleres de encadernación recibirán o papel tal e como sae da máquina de imprimir. Empregos que despois de ser dobrados na pregadora darán uns caderniños que unha vez alzados pola súa orde correcta serán unidos mediante un cosido con fío vegetal. Este miolo pégase a unha cuberta cunha cola especial, formando un conxunto unitario para a súa mellor presentación e para un máis fácil uso. Cando os libros están encadernados, métense en caixas e envíanse á editorial, onde se almacenan ata a súa distribución ás librerías. As librerías son os puntos principais de venda dos libros. Podemos ir alí a buscar un libro concreto ou só a curiosear ou ver as novidades. Pero non é necesario mercar todos os libros que queremos ler. En cada cidade ou vila temos bibliotecas para consultar libros ou leválos prestados a casa. As persoas encargadas destes locais son verdadeiros especialistas que nos poden asesorar en temas de lectura. Para que os lectores saibades da existencia dun determinado libro, a editorial dá a coñecer as súas novidades confeccionando catálogos, cartéis e periódicos informativos, organizando presentacións públicas dos libros, promovendo entrevistas e ordenando publicidade nos xornais ou nas emisoras de radio e televisión. Porque un libro nace realmente cando o lector o abre e pasea os ollos polas súas páxinas.